Bos días, comenzamos o pleno extraordinario de hoxe, 3 de maio de 2024. O primeiro punto é expediente de Concello de Sanxenxo, proposta da Alcaldía de aprobación provisional da modificación puntual número 8 do PXOU de Sanxenxo de limitación do núcleo rural de Major Noalla. Señor secretario. Isto non vai aquí. Joder. Ahora, xa está. A Comisión de Urbanismo, na sesión de 29 de abril de 2024, respecto a este punto de orde do día, por maioría absoluta de seus membros de dereito, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, ditaminou favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, estimar as alegacións presentadas por dona Cecilia Edín García, don José Vicente Prieto Uzal, dona María de los Ángeles, Gordo Pérez, dona Patricia Iglesias Correa, don Ramón Fiuza Pedreira, don José Manuel Magdalena Portas, don José Carballa Torres, don Juan Francisco Otero e don José Ángel Pombo Vidal. Estimar parcialmente as alegacións presentadas por don José Manuel Conde Pellit, don Carlos Manuel Pellit Ramil e dona María Jesús Piñeiro Aguín, e desestimar as alegacións presentadas por don Francisco Javier Osorio Calles, don Manuel V. Pontevedra Fontán, dona Obdulia Maroño Peña e dona Carmen Carrasco Peralta, por as razóns indicadas no apartado 172 da memoria justificativa do documento de modificación puntual número 8 do PSOE e reproducidas no informe xurídico emitido pola técnica municipal. Segundo, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 8 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo. Terceiro, remitir o expediente completo debidamente diligenciado ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Rete Demográfico e a Consellería de Vivienda e Planificación de Infraestructuras os efectos de emisión de informe en materia de costes previo a aprobación definitiva. Carto, recibido os anteriores informes con carácter favorable, remitir o expediente completo debidamente licenciado á Consellería de Vivienda e Planificación de Infraestructuras para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias, señor secretario. Antes de darlle a palabra ao portavoz do Goberno, a señora Deza, disculpar a compañeira concelleira de Educación, Elena Torres, que está fora de Galicia e non pode asistir a este pleno. Señora Deza, cando queira. Bo día a todos e a todas. Bueno, traemos aquí hoxe a aprobación provisional, como acaba de indicar o señor secretario. O día 28 de febreiro de 2022 trúxose a este mesmo pleno a aprobación inicial, que foi aprobado nese mesmo día. A modificación ten por obxecto de limitar un núcleo Major entre as praias de Major e a praia de Pragueira. Son algo máis de 53.000 metros cadrados, unha zona fortemente antropizada. O interese público ven justificado perfectamente no que é a modificación, que adecuar a realidade física do territorio do ámbito ao marco normativo. Como ben saben, dentro do que a normativa da Lei do Solo de Galicia permítese a delimitación de núcleos sempre e cando se cumpran unha serie de condicionantes, entre eles a consolidación do ámbito. Este núcleo é un núcleo que naceu con moita anterioridade ao Plan Xeral, establecendo a alineación tamén dos viais existentes. Como acaba de decir o señor secretario, admitíronse neste senso respecto ás alineacións varias alegacións presentadas na fase de exposición pública. Tamén, neste caso, se dota unha zona de aparcamento para as praias. Estes son os obxectivos desta modificación. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Esta modificación, esta proposta ven a consolidar un terreno que xa hai asentada a poboación. Hai moitos outros nos que xa hai e non se fai. Moitas veces parece que estas decisións de crear núcleos son discrecionais, que nuns sitios se fan e noutros non, sobre todo nunha zona como esta na que hai vivendas que están en inseguridade xurídica. Dá a entender ou parece que esta selección discrecional de unhas zonas ou outras parece que para beneficios de terceiros.
Penso que moitas das alegacións que se desestimaron sí que debían ser estimadas. É certo que a estimación do impacto visual está moi, as fotos que se tomaron están moi dirixidas a xustificar cando realmente hai unha vía peonil por ali que agora vai a pasar de discurrir por unha zona verde, unha zona natural a pasar por un núcleo urbano de máis cemento e máis vivenda. Como acaban de dicir, o aparcamento faise non para os veciños, non para os habitantes, senón que se vai a cambiar unha zona verde por un aparcamento para servicio das praias, só para a xente que ven as praias. Este, dende logo, non é o modelo do BNG. O modelo do BNG non é asentar poboación en zonas de praias, en zonas do litoral, senón en zonas de núcleos xa existentes. Hai moitas familias que teñen terreos en zona branca que non poden edificar en núcleos que xa existen e vostedes están facendo urbanizable ou creando núcleos en zonas onde nós, ao nos entender, non debería habelas. Por este motivo, neste punto, ímonos abster. Moitas gracias, señor Otero. Bos días. Primeiramente, disculpar tamén a nova presencia de Ladislao Piñas, o noso compañeiro, porque está fora de Galicia. Vale. Aténdonos ao punto este, bueno, nos xa vistos todos os informes anteriores da modificación de costas do Estado que pasa informes negativos, pois o mismo non quero volver a repetir o que dixo o compañeiro Fran, pero é o mismo. Estamos, en vez de ter solos verdes, estamos tratando de ter cemento. Por outro lado, tamén dá a parecer que queremos, de alguna forma, legalizar algunhas vivendas que hai aí que non están totalmente legalizadas. Logo, o tema do parking, efectivamente, é un parking que non é para os veciños, porque os veciños que hai ali, máis ou menos, cada un xa ten o seu sitio de aparcamento. Primeiro, as fincas onde se vai a facer o parking, non sabemos se son do Concello ou se van a expropialas, entonces queremos un pouco saber eso. Pero creemos que non procede, como todavía isto non é unha aprobación definitiva, como hai que volver a repetir ás demás administracións e ver os informes, pois igualmente nos vamos a abster en este punto. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí, solamente un par de apreciacións. Primeiro, a creación de núcleos de forma discrecional, bueno, mire, que a delimitación de núcleos ven perfectamente determinada na lei. É dicir, vostede dice, hai moitos outros. Non hai moitos outros. O que hai que facer é garantizar que se dá a consolidación que determina a lei. De feito, neste Concello xa se fixo outra modificación puntual en Soutullo, a modificación puntual número 7, que xa foi aprobada definitivamente, que tamén era unha delimitación de núcleo, na zona de Noalla tamén, porque se daban os parámetros de consolidación. Aquí non estamos creando un núcleo novo, é unha situación xa preexistente, é unha zona xa antropizada, e os viales xa son preexistentes. Nos non vamos a meter máis cemento, como dicía vostede. Vostede dixo, agora hai unha senda por unha zona verde que discurre por unha zona verde e vostedes o que van facer é un novo vial con máis cemento. Non, perdone, os viales xa son preexistentes. Nós, únicamente, que estamos facendo con esta modificación é determinar as alineacións deses viais que xa existen. De feito, como xa dixen na miña primeira intervención, moitas das alegacións veñen derivadas das alineacións que se establecen, que nós establecíamos a alineación de 12 metros e algúns dos alegantes, neste caso, dicían que eran unhas alineacións demasiado invasivas. Admitimos esas alegacións e reducimos de 12 a 8 metros eses viais que son os viais accesorios e non os principais. Dito isto, respecto ao tema da zona verde para aparcamento, mire, non é unha zona verde. É unha zona que efectivamente non ten edificación, pero non é zona verde. É unha zona que está sin edificar. Pasa ese aparcamento, que non é un aparcamento para playas, é un aparcamento público que vai ser usado
por todas as persoas, os que vayan á playa, os que vivan ali, os que vayan á casa do que viva ali, etc. É dicir, isto non vai estar reservado única e exclusivamente para a xente que vai á praia de Major ou á praia de Pragueira. E, bueno, e despois, respecto ao tema dos sectoriales que vostede decía, informes desfavorables de costa, non, mire, todos os informes que hai no expediente, e constan todos no expediente, non me vou a poñer a lelos, obviamente, teñen informe favorable. O único que di costas é que non se baixa a afección dos C aos 20 metros. Isto non quere dicir que sea un informe desfavorable, quere dicir que a protección de costas sigue estando nos 100 metros. O que quere dicir que na franxa dos 100 metros non se poden facer novas edificacións, cuestión que nós xa sabíamos, cuestión que xa ven recollida na propia modificación. Isto non quere dicir que haya un informe desfavorable de costas dentro do expediente, senón simplemente que a afección sigue manténdose na franxa dos 100 metros. E despois, respecto ao que dicen de si, non sei, que o Concello fai modificacións para asentar edificacións que parece ser que son de dudosa, non, mire, isto, volvo a insistir, de feito, hai moitas edificacións que quedan fora do ámbito da modificación, e que, evidentemente, son edificacións que están na zona de costas, efectivamente, e que van a ter que desaparecer do ámbito no que están implementadas. Pero moitas outras das edificacións que están aquí insertas sí que tiveron licencia no seu día, anteriores ao plan xeral, e por eso se edificaron. Cuestión diferente é que agora, despois o plan xeral, isto determinase como un suelo urbanizable non sectorizado e non como un núcleo. Dito isto, creo que cumpre todas as determinacións legalmente establecidas e nos propoñemos que se faga a aprobación provisional e que siga cos trámites que mencionou antes o secretario. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Nada máis. Nada, pois entón vamos a pasar á votación do punto número 1. Isto, vamos a ver. ¿Sí? ¿Qué? ¿Está? ¿Qué? Ai, perdón, Perdón, como fai? Perdón, quere dicir algo? Vale, perdón, gracias. Non, porque non dixo o sentido do voto, non era por eso. Hai que se abstía tamén? Bueno, vale. Cada uno vote na suya, Fernando. Sí, veña, está listo aí para a votación. Entonces, queda aprobada por maioría absoluta, con 9 votos a favor e 6 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é a proposta de alcaldía de aprobación definitiva da modificación puntual número 1 do plan parcial do SU número 12 en Mourelos, no Haya. Señor secretario, aquí está. Na Comisión Informativa de Urbanismo, o día 29 de 2024, respecto deste punto, se dictaminou favorablemente por maioría absoluta de seus membros, voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e abstención dos restantes, a proposta da alcaldía propoñendo ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a modificación puntual número 1 do plan parcial do SU12 do Pesón de Sanxenxo no lugar de Mourelos, parroquia de Noalla, Sanxenxo. Segundo, publicar o presente acordo de aprobación definitiva no Diario Oficial de Galicia. Xunto coa publicación do acordo, indicará esa dirección electrónica na que figurará o contido íntegro do plan a disposición do público, así como as medidas adaptadas polo seguimento dos efectos no medio ambiente da aprobación do plan e o extracto co contido do artigo 82.2 da LSG. Terceiro, comunicar o acordo de aprobación definitiva á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Carto, publicar no Boletín Oficial de Provincia de Pontevedra a normativa e ordenanzas de modificación do plan parcial tras a súa inscripción no Rexistro Xeral de Planeamento da Xunta de Galicia. Quinto, notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastais dos terrenos afectados e aos interesados persoados no expediente. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Gracias. Hoxe traemos aquí a aprobación definitiva da modificación do plan parcial do SU12. Cabe recordar que en xuño do ano 2018 o Concello iniciou os trámites para a modificación do Pexón, a modificación número 9, co obxectivo de adaptar os solos urbanizables ás determinacións do Plan de Ordenación do Litoral. No seno desa modificación suscribíronse varios convenios con varios ámbitos e un dos convenios que foron suscritos foi polo SU12, asinado o texto no ano 21.
Segundo se indicaba nese propio convenio, o obxecto constituía en establecer as bases da modificación da ordenación detallada do ESU 12, regular a incorporación dunha nova ordenación do ESU 12 ao planeamento mediante a tramitación da modificación do plan parcial en vigor, que hoxe traemos aquí, a regular a terminación das obras, de rematar as obras de urbanización pendentes de execución, regular tamén o réxime de conservación das obras de urbanización, garantir a viabilidade técnica e económica da actuación e, sobre todo, o máis importante, o que se buscaba era con este convenio era acadar unha mellor integración paisaxística da actuación, reducir o aproveitamento residencial, instrumentar a mellora das infraestructuras, reducir a ocupación do solo da edificación concentrando a edificabilidade e adaptar o desenrolo ás capacidades reais das infraestructuras. Consideramos que todas estas cuestións veñense a cumplir con esta modificación do plan parcial do ESU 12, fronte o que había con anterioridade co anterior planeamento aprobado, planeamento de ordenación deste ámbito aprobado, redúcese sustancialmente a edificabilidade en máis de 11.000 metros cuadrados, redúcese a ocupación, transfórmase o que eran vivendas acaroadas, transfórmase en vivenda colectiva, de tal maneira que se esponxa moito a edificación e, polo tanto, creemos que se axusta moito máis tamén as condicións e as determinacións do plan de ordenación do litoral e, polo tanto, traemos hoxe aquí a proposta de aprobación definitiva deste plan parcial. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí. Bueno, do pexón aquel do 2003, afortunadamente xa pouco queda, aquel pexón do que se presumía tanto, aquel gran pexón que iba a traer aquí 7.000 vivendas novas, que eu entendo que para un promotor urbanístico era un pexón genial, non sei se para un veciño resultaba tan atractivo ese pexón. Afortunadamente, aquel pexón resultou ser un pexón fracasado e pouco a pouco, se non aceptaron as alegacións no seu día, pouco a pouco vostedes mesmos foron alegando, cambiando ese pexón. Aínda así, a ordenación que vostedes propoñen sigue sendo a de creación de guetos para turistas. Vostedes non propoñen nesta modificación puntual, no pexón en xeral, asentar poboación dos veciños, non hai solución para os veciños e veciñas de Sanxenxo de habitabilidade, o que traen sempre solucións para crear guetos para ricos, para a xente de fora que poida vir aquí a pasar os días de vacacións. Guetos para ricos como desta urbanización, para os veciños o que supón máis gasto público de mantemento, o que supón máis especulación, máis subida do coste da vivenda no concello. Este non é o noso modelo, como dixen antes, o modelo do BNG é asentar poboación nas vilas, no rural, donde si hai xente que quere edificar, que ten terreos e que non pode. Por iso imos a absternos de votar neste punto, imos a votar abstención. Repito, este non é o noso modelo, este pexón é un pexón fracasado, afortunadamente, dende logo non tivo éxito e vostedes mesmos son os que están dando carpetazo a ese pexón tan presumido no 2003 e que agora, como dicía agora María, de adaptar aquela ordenación ás capacidades reais do terreo, non o que un promotor urbanístico soñaba con facer en 2003. Grazas. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Ben, neste punto, nos considerando que hai unha notificación inicial, tendo en cuenta os informes, o informe de patrimonio cultural que é favorable, tamén tendo en cuenta que os documentos foron sometidos a exposición pública e non houve ninguna alegación, que tanto a Administración do Estado como todos os informes sectoriales da Administración do Estado, da Xunta e da Provincial, da Deputación, son todos favorables, pois
non temos nada que decir, indudablemente que estamos en contra da edificación masiva e había que buscar un pouco de ter vivienda social, hai que temos que tratar nesta legislatura de buscar vivienda social para a xente de Sanxenxo, pero aquí neste caso, neste punto, non temos nada que alegar, por tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí. A verdade é que, señor Leiro, sorpréndeme cada día máis. O sea, que vostede diga que o pexón do ano 2003 foi un pexón fracasado, non, mire, o pexón, igual o de Barcelona podía decir entonces que vai pola modificación puntual, creo que 85 ou 90, é un pexón fracasado? Non, mire, os pexóns son documentos vivos e, polo tanto, teñen que ir adaptándose co tempo ás necesidades que se establecen en cada territorio. E como vostede comprenderá, tampouco era o pensamento da poboación non é o mismo no ano 2003, cando se aprobou o pexón, que no ano 2023. Cambiou sustancialmente. Pero todo, incluso o gusto pola edificación, variou sustancialmente. Antes considerábase que un urbanismo de ocupación era máis sostible e ora considérase que un urbanismo de menos ocupación e máis esponxado é máis sostible e así se está demostrando ademais. Pero, bueno, podríamos entrar no debate de que lle gusta a vostede máis? A Illa de Toralla con aquel mega edificio que hai ali no medio ou que a Illa de Toralla estuvera plagada de vivendas todas elas acarvadas? Bueno, depende do tipo de urbanismo que lle guste a vostede. Pero, mire, é que sempre repiten a mesma retaíla. Eu o único que lle podo decir é que agora mesmo estou na Delegación de Urbanismo e podo lle dicir que fai anos, moitos anos, que non hai tanto movimento no urbanismo como agora mesmo en Sanxenxo. Pero vostede decía guetos, non, mire, movimento en todos os sentidos, en rehabilitación de vivendas, por certo, moitas delas feitas grazas ás axudas que otorga a Xunta, rehabilitación de vivendas unifamiliares ailladas, vivenda colectiva, se está edificando moitísima vivenda colectiva. Sanxenxo, eu sei que non lle gusta a vostedes, aos do BNG, pero que Sanxenxo está de moda, teño que dicilo, é así. E a xente ven a Sanxenxo porque en Sanxenxo sabemos crear riqueza, en Sanxenxo sabemos crear infraestructuras, en Sanxenxo sabemos crear un produto que a xente lle gusta, que é atractivo, e por eso a xente ven a Sanxenxo. Cuestión totalmente distinta é o que vostede está a dicir despois de que se non creamos vivendas. Non, mire, é que todos estes ámbitos, ademais, levan o 10% que vai para o Concello. E, ademais, leva tamén un porcentaxe de vivenda protegida que se vai a desenvolver. E, ademais, xa o dixemos aquí en numerosas ocasións, moitos deles incluso se poden monetarizar para conseguir patrimonio público do solo para poder desenrolar vivendas. Pero vostede non se preocupe, que máis pronto que tarde vostede verá o plan de vivenda que estamos organizando no Concello de Sanxenxo para xóvenes, para grupos vulnerables, todas as persoas que necesiten vivenda no Concello de Sanxenxo. Eu entendo que a vostedes lles molesta que a xente lle guste vir aquí e que lle guste vivir aquí, pero que non entendo por qué. Non obstante, que sigan insistindo en que o pexón de Sanxenxo foi un pexón moi presumido, que non truxo máis que penurias para este Concello. Bueno, mire, eu os datos me remito, está para aí para ver. Agora mesmo os ámbitos se están movendo moitísimo, os suelos urbanizables se están desenrolando moitísimo. Bueno, mire, hai ámbitos que se fan única e exclusivamente para a primeira vivenda, como pode ser o exemplo, por exemplo, do ESU27 co convenio que firmou o Concello de Sanxenxo para poder obter esa zona verde de máis de 100.000 metros no ESU11 e esas máis de 400 vivendas no ESU27 para a xente xoven de Sanxenxo. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Algo? Sí, señor Otero. Señor Leiro. Ben, vostede di que, efectivamente, que o pexón é un documento vivo e que, según di, os tempos cambiaron, en no 2003 queríanse unhas cousas e agora querense outras, pero que no 2003 xa se lles dixo que ese pexón non era acorde á realidade. É a realidade a que vos está dicindo que ese pexón non se axustaba ás necesidades de vivenda deste Concello. Non é que o mundo cambiara dentro do 2003, sino que aquela barbaridade de 7.000 vivendas non se axustaba á realidade. Por suposto que na Illa de Toralla eu prefiro que haya pouca vivenda a que haya esa torre.
Non lle estou dicindo que esta modificación, que a reducción de edificabilidade nestes guetos para ricos sexa algo malo. Nos estamos contentos e gústanos que se reduza a edificabilidade nesas SUs. Efectivamente, non estamos dicindo que sexa malo antes e que sexa malo agora. É mellor agora. Pero eso non significa que sexa o noso modelo, o de crear lonxe dos núcleos rurais ou das vilas, crear guetos para ricos, porque vostede di que a nós non nos gusta que a xente queira vir ao noso concello. A nós gustanos que a xente queira vir ao noso concello. O que non nos gusta é que os veciños e veciñas daqui teñan que irse a Ribadumia ou teñan que irse a Meis a vivir. Que hai moita xente que non pode permitirse por esa construcción de guetos para ricos e coa subida do precio da vivenda neste concello, que crean riqueza para os que especulan coa vivenda. E os veciños daqui teñen que marchar fora. Iso é o que non nos gusta. Así que non confunda creando ou lle gusta a Illa de Toralla ou lle gustan vivendas. Sí que me gustan as vivendas, pero gustame as vivendas, gústame un pexón debe dar solución ás necesidades dos veciños e veciñas. E vostedes o que están facendo é botar os veciños fora. A nos gústanos que a xente queira vivir, que queira vir, e se agora está habendo máis movimento de creación de vivenda, é porque, pasado o período de crise do ladrillo, pois agora, lamentablemente, parece que non se aprendeu nada da última crise, estáse volvendo a especular coa vivenda, con un ben de primeira necesidade, e que hai moita xente que se está facendo rico con isto. Nada máis, non quero dicir máis disto. Eu creo que os veciños teñen moi claro para quen se fan estas urbanizacións e para quen non. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí, eu quero dicir que benvida esa iniciativa de crear vivenda para os xóvenes e para os menos favorecidos, a ver se é verdad. Tamén nos lo falan un pouco, nos lo dicen a oposición do que pensan facer, pero, bueno, felicitamos si eso é verdad e a ver si creamos vivenda social para a xente do pueblo, que iso é o que necesita. Esperemos que nesta legislatura se poida levar a cabo, porque é unha demanda social que é importantísima. Está moi ben o turismo, está moi ben o todo demais, pero necesitamos para a xente daqui. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Mire, eu dixen que efectivamente teñen que adaptarse os tempos, pero os desenrolos estánse desenrolando. Quero dicir, agora mesmo, os suelos urbanizables e os PEIs do Concello, o 70% agora mesmo están en tramitación ou de documentos de ordenación ou de documentos de xestión. Eso quere dicir que, efectivamente, é porque hai esa demanda desa vivenda, senón nos estarían tramitando eses documentos de ordenación e de xestión. Respecto ao tema da vivenda, volvo a insistir no respecto do tema da vivenda. Mire, todos estes ámbitos levan o 10%, que é para o Concello, e a maiores levan o tema de vivenda protegida. E volvo a insistir, o Concello xa está traballando incluso en convenios de monetarización para adquirir patrimonio público do solo en determinados ámbitos, para adquirir o 100% de determinados ámbitos, para que eses ámbitos sean única e exclusivamente para vivendas para residentes en Sanxenxo. Sexan xóvenes, sexan persoas con certa vulnerabilidade. Isto, como xa o dixen en anteriores ocasións, non quero volver a repetilo, porque son cuestións que o Concello está tramitando, que o Concello, ademais, está negociando con moitos particulares para poder adquirir eses ámbitos. Nese sentido, estamos a traballar e máis pronto que tarde traeremos o programa aquí para que o poidan ver, levaremos unha xunta de voceiros para que o poidan ver e tamén poidan opinar. Respecto ao tema da especulación, mire, sigue vostede insistindo co tema dos guetos. Eu non sei que lle chama vostede guetos. A min, as vivendas que se están presentando en Sanxenxo parecenme de todo menos guetos. E podo lle asegurar que moitos dos residentes de Sanxenxo están adquirindo esas vivendas que se están construindo en Sanxenxo. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Pasamos á votación do punto número 2, que é a aprobación definitiva da modificación puntual do plan parcial do SO12 Mourelos no Haya. Entonces, vamos. Listo. Vale,
queda aprobada por maioría absoluta, con 12 votos a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. Proposta da Alcaldía da segunda aprobación inicial da modificación puntual número 13 do Pexou de Sanxenxo en Baltar a Dina. Señor secretario. A Comisión Informativa de Urbanismo de 29 de abril de 2024 respecto a este asunto do orde do día se determinou favorablemente por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, a proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ter por cumprido o requirimento do Servicio de Urbanismo da Xefatura Territorial de Pontevedra data 27 de novembro de 2023 e coa finalidade de continuar o procedimento prestar a aprobación inicial á documentación da modificación puntual número 13 do PESON de Sanxenxo presentada polo equipo redactor o día 21 de marzo de 2024. Segundo, someter o convenio de planeamento asinado e o documento aprobado inicialmente a información pública durante o plazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia en un dos xornais de maior difusión na provincia. Terceiro, suspender o outorgamento de licencias naqueles ámbitos do territorio obxecto de planeamento cuyas novas determinacións supoñen a da modificación da ordenación urbanística identificados no anexo 3 síntese incluído na carpeta 01.mx do documento aprobado inicialmente. A duración máxima de suspensión será 2 meses a contar desde a primeira aprobación inicial. Isto é desde o 31 de xullo de 2023, extinguíndose en todo caso coa aprobación definitiva do novo plan. Último, Carto, solicitar ás administracións públicas competentes os informes sectoriais preceptivos. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí. Bueno, como acaba de decir o señor secretario, esta segunda aprobación inicial da modificación puntual número 13, a aprobación inicial desta modificación trúxose aquí o 31 de xullo de 2033, este mismo pleno foi aprobada nesa sesión. Non obstante, despois da aprobación inicial, cando elevamos o documento para aprobación provisional á Xunta, incorporáronse unhas determinacións respecto das plazas de aparcamento no Concello de Sanxenxo, porque hai moitos ámbitos que teñen certas dificultades, grandes dificultades, sobre todo no casco vello de Porto Novo, para poder implementar plazas de aparcamento e cumplimentar así as determinacións dos estándares establecidos no PEXON. Unha vez incorporado isto, elevouse a Consellería ao Departamento de Urbanismo e dentro do Departamento de Urbanismo consideraron que todas aquelas determinacións que non estuvesen incorporadas no documento que se levou á evaluación ambiental tiñan que ser excluídas da modificación e que, polo tanto, non podíamos facer a aprobación provisional sen todas aquelas cuestións que estaban na evaluación ambiental. Isto obligou a que retrotraésemos outra vez o expediente e puxésemos outra vez aquí a aprobación inicial, excluindo esas determinacións das plazas de aparcamento que teremos que incluir noutra modificación. Nós entendíamos que legalmente tanto o Departamento Xurídico como o Departamento Técnico entendíamos que non había ningún tipo de dificultade ou ilegalidade de incorporar esta determinación no plan xeral porque non afecta a ningún tema medioambiental, simplemente era unha cuestión de regulación dentro do que é o planeamento e, polo tanto, o incorporamos, pero unha vez recibido o informe de urbanismo da Xunta tuvemos que excluílo e por iso traemos hoxe aquí novamente esta aprobación inicial. Nada máis. Moitas gracias, señor Deza. Señor Leiro. Sí, xa nos abstivemos fai un ano cando se trouxo aquí a primeira aprobación inicial e vamos a abstraer agora, nada máis. Moitas gracias. Señor Otero. Sí, nos igualmente que aí en xulio de 23 nos estuvemos e vamos a facer o mismo porque, bueno, isto todavía hai que ver que veñan os informes das administracións públicas en unha primeira aprobación inicial e vamos a esperar a definitiva. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Algo que dicir, señora Deza? Nada, vamos á votación entonces. Moitas gracias. Pasamos a votación do punto número 3. Está lista.
Queda aprobada por maioría absoluta con 9 votos a favor e 6 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación puntual número 15 do PSOE de Sanxenxo en Vinquiño, Padriñán. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión Informativa de Urbanismo, o 29 de abril de 2024, determinou formalmente por maioría absoluta de sus membros, votos a favor do Grupo Municipal do PP e abstención dos restantes, a proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual número 15 do PSOE de Sanxenxo. Segundo, someter o documento aprobado inicialmente a información pública durante o prazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no DOGA en un dos xornais de maior difusión á provincia. Terceiro, suspender o outorgamento de licencias de edificación, demolición e parcelación naqueles ámbitos de territorio obxecto de planeamento cuxas novas determinacións supoñan a modificación da ordenación urbanística vixente identificados no resumo executivo do documento aprobado inicialmente. A duración máxima da suspensión será de 2 anos a contar dende a aprobación inicial, extinguíndose en todo caso coa aprobación definitiva do novo plan. Carto, solicitar ás administracións públicas competentes os informes sectoriais preceptivos. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, como mencionamos outro día xa na comisión, a raíz dunha sentencia do Tribunal Supremo respecto do PEI 18, que é o ámbito que está aquí detrás do Concello, vostedes xa o coñecen, diversos ámbitos no territorio, o sea, no termo municipal, quedaron sin ordenación porque unha das alegacións que facía os recurrentes, neste caso do Plan Xeral, era que a eles se lles había determinado como un solo urbano non consolidado e outros solos que se habían determinado como un solo urbano consolidado consideraban que non tiñan esa condición de urbano consolidado. O Tribunal Supremo deulle esa razón e, polo tanto, estes ámbitos quedan sin ordenación. O Concello inicialmente quixo facer unha modificación puntual, o sea, recollendo absolutamente todos os ámbitos do término municipal nunha única modificación, pero dende a Consellería entendeuse que non se podía facer así, entonces o Concello decidiu facer por fases. A primeira modificación puntual que se fixo foi a do PEI 18, que foi a modificación puntual número 5, que se aprobou no ano 17, que, en base a esa sentencia, determinou que o PEI 18 pasaba a ser un solo urbano consolidado e dábaselle nesa modificación puntual número 5 unha ordenación pormenorizada que, bueno, como vostedes sabrán, agora mesmo xa está en fase de execución a edificación. Despois, a posteriori, no ano 22, aprobouse definitivamente a modificación puntual número 10, que é unha modificación dun ámbito en Canelas, entre a Rúa Nevados e Canelas, un ámbito que tamén quedou sin ordenación a raíz desa sentencia, e hoxe traemos aquí esta modificación puntual número 15, que é para dotar de ordenación o ámbito onde está o Carrefour, ou está o CN Travel, bueno, para que se sitúen, non? O Garaje Progreso, bueno, aquela zona. Certo é que esta modificación, aparte de ordenar a zona que quedou sin ordenación, ordena algo máis. Bueno, ordenase o que é a entrada de Sanxenxo, determinamos ese solo urbanizable que consideramos que é necesario para dotar de un aparcamento a entrada de Sanxenxo, tamén para ese uso asistencial terciario que estamos intentando dotar en Sanxenxo, porque ahora o plan non contempla a posibilidade de facer ese uso asistencial. Dito isto, xe traemos aquí esta aprobación inicial, a posteriori, bueno, obviamente terá que ser exposta ao público e levar a seguintes aprobacións, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bueno, aproveitan que había que para facer outras cousas, non? Bueno, é unha aprobación inicial, non imos estar atentos ás alegacións que se vayan a facer, neste punto ímonos abster. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Ben, nós igualmente nos vamos a abster hasta que tengan, bueno, ver as alegacións e os informes preceptivos sectoriales que as administracións nos envíen. E mentras, pois, nos vamos a abster hasta a aprobación final. Moi ben, moitas gracias. Vamos á votación. Moi ben, pois vamos á votación do punto número 4, que é a proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación puntual número 15 do PSOE de Sanxenxo en Vinquiño, Padriñán. Listo.
Que va? Vai isto? Non. Non me cambiaba do rojo meu para o ver. Vale, pois queda aprobada por maioría absoluta, con 9 votos a favor e 6 abstencións. Moitas gracias. Pasamos á actividade de control do Pleno. Punto número 5. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de 22 de marzo de 2024, mediante a que se aproba a liquidación consolidada do exercicio 2023. Punto número 6. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 5 de febreiro de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Plan Emprego Municipal 2024. É posta en coñecemento da Corporación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 16 de febreiro de 2024 de concesión de subvención ao Concello de Sanxenxo do Plan máis Provincia para a actividade do emprego liña 3. Punto número 7. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 7 de marzo de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra para a execución do proxecto de acondicionamento das instalacións do campo de fútbol municipal de Noalla Sanxenxo, Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Punto número 8. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 15 de marzo de 2024 de modificación da resolución de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Plan Emprego Municipal 2024 e posta en coñecemento da Corporación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 2 de abril de 2024 de modificación do acordo de concesión de subvención ao Concello de Sanxenxo de data 16 de febreiro de 2024 Plan máis Provincia para a activación do emprego liña 3. Punto número 9. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 27 de marzo de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Humanización e Acceso á Praza Travesía Areal Porto Novo. Punto número 10. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 27 de marzo de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Humanización do Entorno Pabellón de Baltar. Punto número 11. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 27 de marzo de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Humanización do Camiño do Castro en Dorrón. E punto número 12. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 27 de marzo de 2024 de solicitud de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Humanización Camiño en Arra. E non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. E agora recordar aos compañeiros